Ben, bo día a todas e a todos, bo día tamén a aqueles e aquelas que se incorporan desde a materia de residuos, que xa teñen un coñecemento da temática e mesmo da exposición. E, sobre todo, bo día pois, a xente que participa ou que se acerca a este tema da xestión de residuos por primeira vez, non? Non por primeira vez, sino o tema de Nostián en concreto, ou dos contidos desta exposición, ou de poder estar con, como é o caso, pois cun técnico do Concello responsable ou encargado en parte da xestión de residuos no ámbito que nos ocupa, no ámbito do campus da Coruña da UDC tamén. Entón, eu vou ser breve no sentido de quizás comentar o obxectivo que nos propuxemos cando se fixo esta exposición e logo presentar a Marcos. Entón, en primeiro lugar, pois a exposición que leva por título O lixo na UDC, modelo Nostián, pois xurdiu como unha colaboración entre a Universidade e o Concello para reforzar, en primeiro lugar, o obxectivo é reforzar a mellora da xestión de residuos na propia universidade, en particular a recollida separada, que é do que nos encargamos como no resto dos ámbitos, no lugar de xeración, e, por tanto, polas institucións e polas persoas que participamos aí, que somos responsables desa xeración de residuos, e, en segundo lugar, tamén contribuir como un pequeno grao de axuda, na medida en que melloremos a nosa xestión, pois a un mellor resultado no ámbito do Plan Nostián e do Concello da Coruña en particular. A situación de partida pois non é boa. 2020 é un ano de referencia porque é o primeiro ano no que había un obxectivo a cumplir a nivel europeo, un 50% de reciclaxe, e un obxectivo no que Galicia está moi lonxe e o ámbito da Coruña non tan lonxe porque está claramente por arriba da media galega pola filosofía e o enfoque do plan de residuos do ámbito Nostián, pero tampouco chega a cumprir ese obxectivo. Entón, esa mellora da xestión de residuos é necesaria e a análise da mesma pois o que nos permite, a análise da xestión de residuos urbanos e domésticos, o que nos leve a importancia da separación en origen e, por tanto, a importancia da actuación de cada un e cada unha de nós. Entón, nese sentido, xa hai 3 anos, fixo en novembro, comezamos a introdución de un modelo de separación de fracción orgánica no que é o ámbito dos centros, no interior dos centros, tanto en dependencias administrativas como fundamentalmente de aulas, corredores, etc., incluindo a recuperación a separación en origen da materia orgánica. Bueno, esta é unha necesidade que fomos vendo ao longo dos últimos anos, que se xenera moito máis residuo orgánico, cando antes se pensaba, e en parte era así, que fundamentalmente eran materiais relacionados coa actividade docente, é dicir, pois papel ou plásticos ou embalaxes, etc. Pero a fracción orgánica pasa a ser importante, pois fundamentalmente porque se leva máis comida aos centros, tanto en friameiras como en froita, etc., e aparece esa fracción orgánica pois no que era o contenedor único de recollida. Entón, feito iso, mentre antes se aplicaba o modelo Nostián na separación xeral, por exemplo, de residuos orgánicos de comedores, pois vemos que é necesario ampliálo a todos os ámbitos das dependencias universitarias. E aí, pois xa se leva 3 anos traballando en varios centros, hai resultados que poden ser de interese para todas as persoas pois que queiran acercarse ou coñecer máis esta cuestión. Pois, por exemplo, na Escola de Camiños, na Facultade de Ciencia e Educación, na Escola de Arquitectura Técnica, en Ciencias se acaba de implantar, pois agora neste curso,
con resultados difíciles de avaliar ata o momento pola situación que vivimos e a modificación, digamos, dos hábitos ou da presencia da xente nos centros, non? Entón, esa é un pouco a filosofía, contribuir a unha mellora, a un coñecemento do modelo que se aplica en Nostián e a unha mellora, por tanto, da recollida separada na universidade. Ben, non me estendo máis sobre isto, comentar, entón, presentar a Marcos. Marcos Vázquez Trillo, pois, foi alumno da licenciatura de Químicas da Facultade de Ciencias e foi alumno tamén de doutoramento, neste caso, pois, sendo eu director da súa tese, non? Entón, a súa tese que fixo sobre precisamente o tema de compostaxe. Nese sentido, pois foi pioneiro no estudo da compostaxe doméstica, cando moi poucos ou casi ningún estudo científico había, cando se comezaron eses traballos, pois a altura de 2008-2010, e, bueno, nese sentido, pois hai unha chega importante, pois, a compostaxe doméstica na literatura científica a raíz da tese de Marcos. Posteriormente, na etapa final da tese, dentro do mestrado, dentro do programa de doutoramento de Química Ambiental, pois fixe unha estadía na Universidade Metropolitana de Manchester e aí se nos quedou e non volveu. Buscou traballo nunha empresa precisamente dun corte tecnolóxico moi similar a de Nostián, con digestión anaerobia e con tratamento por compostaxe dos residuos. Traballou aí varios anos, leu a tese pois mentras traballaba, pois neses anos, en 2015, e posteriormente pois volveu para Galiza e se incorporou ao Concello da Coruña na Concellaría na área de Medio Ambiente, no que leva tarefas relacionadas coa xestión dos residuos e, en particular, tamén co que é a planta de Nostián, desde a parte que lle toca a administración, non a parte de xestión no día a día da planta, sino na organización, e nese sentido sei que ten participado pois na elaboración dos novos contratos, tanto de recollida de residuos, que xa está en vigor, como do novo contrato da planta de Nostián, porque, pois, tras 20 anos de funcionamento, de 2000 a 2020 ou 2019, creo que terminaba, pois procedía a renovación do contrato e creo que tamén na elaboración desde o punto de vista técnico deses contratos pois ten participado. Por tanto, creo que é a persoa idónea para falarnos de como está a funcionar Nostián e de cales son os obxectivos e as previsións do Concello de cara ou as ideas ou as medidas que se poden tomar de cara a mellorar esa situación, xa non só no que afecta a UDC, sino no ámbito xeral do Concello da Coruña e do ámbito xeral da planta de Nostián, do modelo Nostián. Entón, bueno, ao mesmo tempo a exposición que se vai a ver, pois reflite porque é unha colaboración entre a UDC e o Concello, no que contamos tamén co financiamento do Concello, que, por tanto, temos que agradecer e recoñecer o interese do Concello en que na universidade traballáramos tamén en maior profundidade este tema. E dito isto, pois, ben, pasamos a palabra a Marcos Vázquez. Vale, pois non sei se estou compartindo a pantalla xa da exposición. De momento non. Non, pois a ver, un segundo. Vale. E agora xa está compartíndose? Aí está, sí. De acordo. Bueno,
pois vamos a esperar un segundiño xa que cargue. A verdade é que tuve unha serie de problemas técnicos onte co meu ordenador habitual, estou usando un que non é o meu, vai un pouquiño lento, esperemos que nos deixe facer esta presentación de forma satisfactoria. Antes de nada, bueno, pois hola e bos días a todos e a todas. Moitas grazas pola presentación, Manolo, e por contar comigo para realizar esta visita virtual á exposición que se chama O lixo na UDC, o modelo Nostián. Que, bueno, hai que indicar que inaugurouse, ou esa era a idea, a verdade, vai facer ahora xusto un ano, pero a idea era inauguralo na semana na que se decretara o estado de alarma, entón, bueno, pois os acontecementos posteriores fixeron que esa inauguración fora así un pouco rara e non fixemos todas as actividades que estaba previsto facer naquela época. A exposición, como ben indicas, bueno, pois foi financiada polo Concello da Coruña a través da Concellería de Medio Ambiente. Iso é a través de fondos que na actualidade pois se dispoñen os contratos de servizo públicos. Afortunadamente, nos tempos que discorren, pois nos contratos de servizo só se reservar unha porcentaxe do prezo dos fondos para desenvolver campañas de concienciación e sensibilización medioambiental, no caso da Concellería de Medio Ambiente, evidentemente. Grazas a eso, pois podemos facer pois este tipo de iniciativas. Esta exposición pois xorde precisamente como unha necesidade imperiosa de explicar cal é o modelo que temos tanto na cidade como no Consorcio das Mariñas e que, polo tanto, é o modelo que atinxe a Universidade da Coruña, a UDC, porque está dentro do Concello da Coruña. Nos próximos panéis, pois o que iremos facendo é desagregando aqueles puntos nos que se divide esta exposición e que dan conta das particularidades que ten o modelo Nostián con respecto a outros modelos de xestión de residuos, como, por exemplo, pode ser o outro modelo que hai en Galicia, que é o modelo Sogama, aínda que realmente en Galicia hai 3 zonas ou 3 modelos diferentes. Está o modelo Nostián, o modelo Sogama e tamén o modelo que se usa na Mancomunidade da Barbanza, que con matices é similar ao modelo Nostián, polo menos na forma de separar o lixo, aínda que despois a planta de tratamento de residuos pois ten diferencias significativas, non? En Nostián pois hai digestores anaerobios, en Lousame, que é a planta onde se tratan os residuos da Mancomunidade da Barbanza, pois prodúcese unha digestión aerobia, ou unha compostaxe aerobia para producir un compost. A exposición está disponible online na web da UDC, en concreto no apartado de Medio Ambiente, co cal todos os que estedes interesados, eu recomendo vos que o fagades que a descarguedes. E, ademais, tamén me consta que está estes días exposta na Facultade de Ciencias, e, que, bueno, debido a restriccións sanitarias actuais, pois é complicado visitala de momento, aínda que confiamos en que se poida facer nas vindeiras semanas. Está composta esta exposición por 16 panéis. Bueno, antes de nada vou mencionar que a miña charla vai se centrar sobre todo a miña exposición naqueles panéis máis relacionados co modelo Nostián. Hai algúns panéis onde se fala de aspectos máis propios da UDC ou aspectos relacionados con conceptos como, por exemplo, a economía circular, que non deixa de estar, evidentemente, relacionado coa xestión de residuos, pero que tal vez sexan obxecto de outra charla. En calquera caso, podedes ver eses panéis e se tendes calquera tipo de dúbida, pois estou totalmente convencido que a través da OMA poderán vos resolver as dúbidas que teñades. O cal, a ver, entendo que se pasou ben a transparencia, non? Estamos no segundo panel, perfecto. Vale, este é o segundo panel da exposición, non sei se o podedes ver ben nas pantallas, se non, xa os digo que, bueno, pois escoitade e despois, cando teñades opción, descargades a exposición. Pero o primeiro que hai que saber cando falamos de xestión de residuos, cando falamos da planta de Nostián ou de calquera outra planta, é que hai no lixo, que forma parte da bolsa do lixo. Afortunadamente, o concepto bolsa do lixo xa é un concepto que está desfasado, porque, é dicir, a xente xa non tira todos os residuos, ou canto menos non se debería tirar todos os residuos nunha mesma bolsa.
é algo que seguramente se facía fai moitos anos, digo seguramente porque, bueno, non sei que non son tan vello, pero é moi probable que fai moitos anos non houbera contedores para as diferentes fraccións, ou incluso en algunhas zonas do mundo síguese facendo, onde os residuos se tiran en masa, en volumen. Pero, ahora ben, hai diferentes tipos de contedores hoxe en día, sabémoslo todos, de fracción orgánica, inorgánica, papel e cartón, vidro, pero se xuntáramos todos eses residuos e fixéramos unha análise do que hai dentro deles, pois obteríamos unha composición moi similar a que se amosa aquí. Hai diferencias non moi grandes, por exemplo, entre pois, os residuos que se pode xerar nun pobo ou nunha cidade, pero, polo xeral, como termo medio, pois vemos como o 42% en peso do material que forma parte do lixo é materia orgánica. Seguidamente dun 19% que é papel e cartón, un 17% a seguinte fracción son envases e asimilables, adoitan ser de plástico, metálicos ou bricks, e hai un 8% de vidro. E despois o 14% restante, onde temos pois residuos de natureza téxtil, perigosos, os voluminosos, etc. Polo tanto, bueno, xa vemos aquí como se hai un 42% de materia orgánica, xa o adianto, tería sentido que esa materia orgánica se recollera de forma separada e houbera un contedor para tal efecto. É a fracción mayoritaria da bolsa do lixo. Sen embargo, veremos como, bueno, pues, no ámbito nostián, afortunadamente, levamos 20 anos con ese contedor, pero non é así nos diferentes lugares de Galicia. Hai que mencionar brevemente tamén que, bueno, estes resultados, este 42%, 17%, etc., obtéñense logo de realizar un análise que se denomina caracterización, que non é a análise máis agradecida do mundo, desde logo, pero consiste en abrir unha bolsa do lixo ou ben caracterizar nunha planta de residuos unha cantidade dada de lixo, 100 kilos, o que queiramos, pero, bueno, ten que ser unha cantidade representativa, e ir pesando as diferentes fraccións que compoñen pois, esa mostra composta. Polo tanto, bueno, pois eso. Vemos como a hipotética bolsa do lixo ten estas fraccións, insistimos, dicimos hipotética, porque os residuos débense separar, xa non poden ir en masa, e ademais hai que ter en conta que é unha obriga, é dicir, a legislación actual obrigalle aos fogares, ás administracións e ás empresas a que avancen no compromiso da prevención, da reutilización e da preparación para a reciclaxe. E iso só se pode facer, desde logo, se separamos os residuos en orixe. A fórmula máxica, famosa dos 3 R's que vos sonará, en primeiro lugar reducir, despois reutilizar e finalmente reciclar, é aquela que temos que implementar, que xa se debe implementar tanto en fogares como administración ou empresas para avanzar cara a unha xestión sustentable dos residuos. A fórmula máxica dos 3 R's, ademais, introduce agora brevemente o concepto de economía circular, que de feito hai un panel dedicado a economía circular, no que non nos vamos a parar, pero ben, é necesario pasar do modelo lineal que temos na actualidade de comprar, usar algo e tiralo, a un modelo de economía circular, onde o principio dos 3 R's é fundamental e, ademais, o primeiro R en concreto, o de reducir, que é seguramente dos máis importantes, pois hoxe en día está ou dá pé a un concepto multi-R, é dicir, reducir, pero de que maneira? Pois hai que repensar como facer un produto, redeseñalo, refabricalo, reparalo, redistribuílo. Todos estes conceptos multi-R pois afondan na necesidade de reducir os residuos, que de feito pois veremos máis adiante, pero o mellor residuo é aquel que non se xenera, polo tanto, o concepto de reducir é fundamental. A filosofía lixo cero, polo tanto, pois é aquela que conseguiríase se leváramos de forma moi estricta se conseguiríamos de forma moi estricta que se aplicaran os 3 R's, reducir, reutilizar e reciclar a todos aqueles residuos que se xeran na actualidade. Na planta de Nostián, indo a datos un pouco máis concretos, pois que é onde se depositan os residuos do Concello da Coruña e do Consorcio das Mariñas, todos aqueles concellos que forman parte do Consorcio das Mariñas
excepto Arteixo, que se foi fai un par de anos deste consorcio, pois chegan nos últimos anos, no ano 2019, no ano 2020, a cantidade foi moi similar, da orde de 170 millóns de kilos de liso, o que son 170.000 toneladas. Se atendemos, se nos centramos na poboación a que atende esta planta, é dicir, a poboación do Concello da Coruña do Consorcio, temos que son uns 450 kilogramos de residuos por persoa e ano, ou 1,23 kg de residuos por persoa e día. Está máis ou menos na media do Estado español, tal vez a nivel europeo pois estamos na parte media da xeración de residuos, tende a aumentar, non sendo en épocas de crise onde os residuos polo descenso do consumo son se reducir, pero a verdade é que estamos nunhas cantidades de xeración de residuos brutais, son enormes, e desde logo pois, é necesario reducilas para poder xestionar de forma sustentable os residuos que se están xerando hoxe en día. E a grosso modo, podemos establecer que aproximadamente o 20% dos residuos que entran na planta de Nostián recupéranse para reciclase, xa sexa como envases, xa sexa como metais, incluso a madeira, os voluminosos, é dicir, todos aqueles residuos que entran en Nostián, de todos aqueles que entran en Nostián, o 20% recupérase. É un 25%, porque, bueno, adiantámoslo xa, pero despois vemos en profundidade, a materia orgánica en Nostián trátase de forma separada, polo tanto, un 25% dos residuos é tratado de forma biolóxica, correspóndese con esa materia orgánica, para obter, en primeiro lugar, biogás e despois emendas orgánicas. Despois estabilizase o disestato que se extrae dos disestores onde se produce o biogás, e ese estabilizado inicialmente debería ser compost, pero bueno, veremos como de acordo á legislación actual non pode ser compost porque provén de recollida selectiva e non selectiva de materia orgánica, polo tanto, legalmente o concepto que debemos usar é bioestabilizado. Esa fracción atinxe un 25% e o 55% restante acaba no vertedoiro. E o rexeite, que pode ser de proceso ou de afino, 55% das 170.000 toneladas que entran en Nostián acaban en vertedoiro, o cal é pois, unha auténtica burrada, por chamarlo de alguma maneira. Ese rexeite enténdese que é material que non se pode recuperar, que non se pode reciclar, e digo eso entre comiñas porque realmente non se pode recuperar, non se pode reciclar porque está mal separado en orixe, non porque non sexa material que non se pudera recuperar se estovera ben separado. Pero o material, cando está manchado con outros residuos, principalmente con materia orgánica, é moi difícil recuperalo nunha planta, xa sexa plástico, xa sexa papel, que non debería estar ali, pero se vai manchado con materia orgánica, é realmente moi difícil recuperalo en planta e ao final acaba como rexeite e en vertedoiro. A outra opción sería a incineración, convertir ese material nun combustible e incineralo nunha planta, por exemplo, como a de Sogama, pero de momento, en Nostián non se fai iso, pois verase como avanza o futuro. Pasamos á seguinte transparencia. Os obxectivos para un futuro en verde. Ben, é necesario minguar o impacto ambiental negativo que xeran os residuos. Estámoslo vendo, é insustentable totalmente que o 55% dos residuos como a planta como a de Nostián acaben nun vertedeiro. A ferramenta clave é a escala xerárquica na xestión de residuos que se amosa nesta pirámide invertida. A xerarquía na xestión de residuos está recollida en multitude de legislación que existe tanto a nivel estatal como autonómico como da Unión Europea, e o que se indica é unha orde de preferencia de accións coa finalidade de reducir e xestionar os residuos. E temos como está de logo íntimamente relacionado co principio dos 3 R's. En primeiro lugar, a preferencia de accións para reducir os residuos é precisamente a reducción na orixe ou prevención. O mellor residuo, xa o dixemos antes, é aquel que non se produce. Implica esforzos para minimizar o uso de recursos e enerxías durante a fabricación e opcións de consumo que non xeren residuos. A reducción pódese ou débese facer, non se pode, débese facer a nivel individual, cada un de nós pode reducir os residuos que se xeran. De feito,
Veredes máis adiante que hai un panel dedicado á reducción dos residuos, e invito-vos a que o vexades, porque con accións cotiás pódense reducir de forma enorme a xeración de residuos. Pero tamén esta reducción de residuos debe atinxir as administracións, e nós debemos, desde o punto de vista da administración, pois levar a cabo aquelas accións que redunden nesta acción. A reutilización sería a seguinte escala dentro da xerarquía de residuos: alongar a vida útil dun produto, repetindo o uso que se fai para o que foi concibido. De feito, pois é algo no que se está traballando de forma moi intensa a nivel local, incluso, bueno, pois estamos en conversas con algunha ONG, con algunha empresa de economía social que está interesada en formar ou, bueno, en crear algún tipo de cooperativa onde se poidan reutilizar, sobre todo, electrodomésticos e demais. Por aí están indo na actualidade pois, os tiros, a ver se se consigue materializar esa idea, e axudaríase, non obstante, pois, a que a xestión dos residuos, a que os residuos que se producen pois, se diminuíran. En terceiro lugar, no escalón da xerarquía da xestión de residuos, temos a reciclase, transformar os obxectos segundo o material do que estén feitos en materias primas que poidan ser usadas de novo. Aquí inclúese a compostaxe de residuos recollidos separadamente, pero non a bioestabilización, era o que vos comentaba antes, aqueles residuos orgánicos que non se recollen de forma separada. Por exemplo, os residuos orgánicos que van no contedor da fracción seca no ámbito nostián. Pódense bioestabilizar, pódense compostar tal vez non sexa o término aceitado, senón bioestabilizar, pero ese material o bioestabilizado non computaría a efectos da Unión Europea, a efectos da legislación como reciclase. O seguinte escalón é a valorización con recuperación de enerxía, o que, por exemplo, se fai en Sogama, e finalmente temos a eliminación como a opción menos aconsellable, non? O depósito en vertedoiro ou a incineración sen recuperación de enerxía, que, bueno, pois sigue se dando en algúns países da Unión Europea. En paralelo, en sintonía coa xerarquía da xestión de residuos, temos tamén os obxectivos que nos marca a Unión Europea de cara precisamente a esta xestión dos residuos. Desde a Unión Europea están insistindo, están sacando moita legislación para que non acaben tantos residuos en vertedoiro como na actualidade. De feito, para o ano 2020, que foi o ano pasado, xa a preparación para a reutilización e a reciclaxe dos residuos municipais tiña que ter atingido un 50%. Estamos incumprindo a nivel estatal. Algúnas comunidades sí que están pois, aproximándose ou incluso superando este valor, pero non desde logo a galega. Estes obxectivos pois, son aínda moito máis ambiciosos para os seguintes anos, non? No 2025 debería ser un 55%, no 2030 dun 60% e no 2035 dun 65%. E se recordades, falábamos ao principio que, a grosso modo, a planta de Nostián está reciclando un 20%. A maiores, falábamos dun 25% de materia orgánica que se trata para obter biogás e despois emendas orgánicas, pero esa materia orgánica non é de calidade suficiente como para considerar que se está reciclando. Entre outras cousas, porque o que se está facendo a día de hoxe coa actual planta é bioestabilizado e non composto. Co cal, incluso sumando esas dúas fraccións, o 20% que se recicla e o 25% que se trata de forma biolóxica, pois teríamos un 45% que está por debaixo do 50%. De feito, recordade, un 55% na actualidade pois está indo a vertedoiro. Co cal, é necesario mudar moitas cousas, é necesario cambiar moitas cousas para conseguir os obxectivos da Unión Europea, que levan ou levarán asociadas sancións, desde logo. É moi probable que tal vez haxa algún tipo de moratoria, pero se non cambiamos e se non mudamos a forma de gestionar os residuos, pois somos susceptibles de recibir sancións. A nivel de concello, pois, bueno, adianto, como ben indicaba Manolo, que estánse preparando uns pregos para remodelar a planta. A planta de Nostián ten 21 anos xa, co cal, bueno, pois a maioría dos equipos está chegando ao fin da súa vida útil, e aínda que funciona de forma máis ou menos satisfactoria, pois está pedindo a berros, non, unha reactualización.
Os pregos pois, están sufrindo algo máis de retraso do previsto, pero é moi probable que no primeiro semestre deste ano estén lanzados para que as diferentes empresas que estén interesadas pois, poidan optar á remodelación da planta e a futura xestión. Entón, pois, bueno, tendo en conta que existen as famosas mellores técnicas disponibles, MTDs, pois é de esperar que a remodelación da planta contribúa coas mellores técnicas disponibles a aumentar a recuperación e a reciclaxe destes residuos. Non obstante, se a separación en orixe non é boa, se a separación en orixe é tal cual como sigue sendo agora hoxe en día, pois a recuperación sí que se pode mellorar un poquinho con esa remodelación da planta, pero desde logo non será suficiente para alcanzar os obxectivos da Unión Europea. É necesario, por unha banda, remodelar a planta, estamos de acordo, pero por outra banda, mudar os hábitos dos usuarios. Os usuarios da planta pois somos todos nós, non? Os veciños da Coruña, do Consorcio, é algo tan difícil, non? Entre comiñas, como separar ben, porque hai, vémolo agora nun ratiño, unha serie de contedores específicos para cada residuo, e o que temos que facer é depositar aquel residuo no contedor que lle corresponde. É a única forma de conseguir, o que teremos de conseguir os obxectivos da Unión Europea. Que, bueno, aparte dos obxectivos estes do 50%, etc., para preparación, para reutilización e reciclaxe, existen tamén obxectivos por tipos de materiais individuais, para plástico, vidro, papel cartón, etc. Tamén dende a Unión Europea dannos uns obxectivos mínimos que hai que cumplir e que, bueno, pois se xa non estamos cumplindo os de reciclaxe, pois estes tampouco, temos que tamén traballar para chegar a ese obxectivo. Ben, o modelo ambiental pioneiro, a seguinte transparencia ou panel da exposición. Efectivamente, Nostián foi Coruña foi un pioneira na separación de materia orgánica. No ano 2000, cando se inaugurou a planta, se mal non recordo, pois xa se implantou a separación selectiva en orixe da materia orgánica por unha banda, o cal ten todo o sentido do mundo. Se recordades, un 42% da bolsa do lixo é materia orgánica. Daquela incluso podería ser un pouco máis, porque, bueno, o consumo, os hábitos de consumo mudan, e talvez a materia orgánica hoxe en día sexa un pouco máis baixa que fai 20 anos, pero un 42% non obstante sigue sendo unha cantidade enorme. E a Coruña viu fai 20 anos que era necesario recoller ou depositar de forma separada esa materia orgánica. Moitas cidades e moitas rexións se están comenzando a facer agora o que nós levamos, pois eso, 20, 21 anos practicando, con máis ou menos éxito, porque, bueno, é certo que a calidade da materia orgánica que se deposita no contedor específico de materia orgánica non é moi alta. Se facemos unha caracterización do contedor de materia orgánica, vemos como da orde do 80% de materia orgánica, pero ainda así hai un 20% de residuos que non deberían estar ali. E se caracterizamos o residuo da fracción seca, vemos como hai da orde dun 40% de materia orgánica, que non debería estar aí tampouco, senón no contedor do lado. Co cal, aínda que teñamos os contedores, aínda que teñamos o modelo, se non contamos coa colaboración de todos e cada un de nós, pois dificilmente se pode conseguir nada. Polo tanto, a separación de residuos temos que facela máis e mellor. Ninguna peza debe fallar. E, bueno, pois de acordo á legislación vixente, o que levamos facendo nós aquí fai 20 anos, vai ser obrigatorio a partir de xa para todos os concellos do Estado. Os biorresiduos de orixe doméstico será obrigatorio que se recollan de forma separada dende o 31 de decembro deste ano, do 2021, para concellos de máis de 5.000 habitantes. E para os restantes, para os concellos de menos de 5.000 habitantes, o prazo amplíase ata o 31 de decembro de 2023. En calquera caso, vamos, pois, ou teríamos levado, se isto funcionara de forma mellor, 21 anos de adianto. En que consiste o modelo Nostián? Pois ben, a recollida separada de residuos é fundamental no modelo Nostián en todos os modelos, para garantizar ecosistemas sustentables e evitar ecosistemas
contaminados. E na Coruña, o que usamos, na Coruña, e no Consorcio das Mariñas, non nos esquezamos do Consorcio, que tamén usa o mesmo modelo, usamos o chamado modelo mixto húmido-seco, que consiste en separar en orixe cada tipo de residuo de acordo co Plan Municipal de Xestión. Temos unha ordenanza a nivel local, unha ordenanza de xestión de residuos, onde se indica que, bueno, hai que separar a materia orgánica por un lado, a fracción seca ou inorgánica por outro, e ademais vidro e papel e cartón. Como mínimo, hai 4 contedores onde temos que separar as seguintes fraccións: materia orgánica, fracción seca, papel e cartón e vidro. E isto, bueno, pois aparte daqueles outros residuos, por exemplo, perigosos que poden ser no fogar ou voluminosos, que hai opcións para cada un deles. Por exemplo, os residuos perigosos podense levar a un punto limpo, ou os voluminosos poden chamar ao 010, que é un teléfono gratuito, e previo aviso ao 010, o 010 indicarános cando temos un residuo voluminoso, día e hora para depositarlo na rúa, seramente ao lado dun contedor, e a empresa de recollida de residuos pois encargarase de recollelo e leválo á planta de Nostián, onde se xestiona de forma correcta. Por lo tanto, temos contedores, temos puntos limpos fixos, hai 2 puntos limpos fixos para o uso dos veciños, un está na Ronda do Outeiro e outro en Eirís, e ademais hai 2 puntos limpos fixos tamén para empresas que están nos polígonos, no de Pocomaco e no da Greda. E temos un punto limpo fixo, un punto limpo móvil, perdón, un camión que tamén se desplaza a aqueles barrios, para que barrios que están xeralmente afastados dos puntos limpos fixos, evidentemente, para que os veciños poden depositar os diferentes residuos que habería que leválos a un punto limpo fixo. Na remodelación da planta de Nostián está previsto, se as cousas non cambian, pois pasar dun punto limpo móvil a 2. E tamén temos, a planta de residuos de Nostián como o outro elemento nesta xestión dos residuos. A materia orgánica, na planta de Nostián hai 2 fosos independentes, porque vemos como teñen que dar cabida os residuos que se depositan nos diferentes contedores. Por lo tanto, temos un foso para a materia orgánica e outro foso para a materia inorgánica. E desde ali hai 2 liñas dentro da planta para tratar cada un destes fluxos. Por lo tanto, trátase de forma totalmente independente a materia orgánica, que eliminará aqueles elementos plásticos e demais que contén a materia orgánica que non debería conter. Despois trátase de forma aerobia nos digestores para producir biogás e bioestabilizanse na planta de bioestabilizado. E a fracción inorgánica. A fracción inorgánica trátase tamén de forma independente. Vemos agora un pouco que ocorre. A planta de tratamento de residuos de Nostián eu non sei se me está escoitando. Sí, escoitase, Marcos. Sí, vale, perdón, porque había aquí un entrecorte, pero ben. Vale, de acordo, porque saíu un sinal de que tiña calidade un pouco baixa, a ver se me escoitan. A planta de tratamento de residuos de Nostián é unha planta de tratamento mecánico biolóxico, unha TMB, tratamento mecánico biolóxico, que consta das seguintes instalacións. Unha banda temos a nave de oficinas onde se realiza a xestión administrativa da planta e despois o que vos comentaba, zona de descarga de residuos, un foso de orgánico e outro foso de inorgánico, onde se realiza un pretratamento previo deses residuos, fundamentalmente ábrense as bolsas e hai trómeles e separadores balísticos que separan os residuos en diferentes fluxos segundo o seu tamaño. E despois hai tamén unha zona de selección e recuperación, que aí é onde entra principalmente o material contido na fracción seca ou inorgánica dos residuos. E hai unha serie de equipos, como poden ser separadores magnéticos para os materiais férricos, separadores de Foucault para os non férricos, separadores ópticos para plásticos, bricks e demais, aspiradores para aspirar o plástico film, etc. Entón, cada un destes equipos o que consigue é recuperar ou extraer dese fluxo de residuos aqueles residuos que teñen algún valor e que se recuperan para reciclar. Existe tamén, o que é moi interesante, mencionamos brevemente unha triaxe manual, onde unha serie de operarios de forma manual seleccionan
os residuos que pasan pola liña despois de pasar por esta serie de equipos, porque bueno, os equipos evidentemente non son infalibles e, sobre todo, cando eses materiais están contaminados con materia orgánica, é moi difícil separaros. O da triase manual, porque durante o estado de alarma, debido á alerta sanitaria, suspendeuse a triase manual. Non estaba permitido que se recuperase de forma manual en ninguna planta do Estado residuos. E isto, pois, a semana precisamente estaba botándolle un ollo a porcentaxe de recuperación, influiu evidentemente negativamente nos materiais que recuperou a planta de Donostiana no ano 2020. O triase manual é un factor fundamental, aínda que pareza que non, aínda que de feito pois, é un traballo tampouco moi agradecido, pois influe moi positivamente para que teña uns resultados para ser a electricidade que se exporta á rede eléctrica. E unha vez que a materia orgánica está a serie de días que se establecen neses disestores, retírase parte dese disestato, deshidrátase, elimínase parte da auga e a parte máis sólida pois vai a bioestabilizar a nave de estabilización aerobia. Finalmente, tamén mencionar que na planta de Nostián hai un biofiltro para tratar os efluentes gaseosos e unha depuradora, pois que é unha depuradora biolóxica que trata os efluentes líquidos. É un vertedoiro. O vertedoiro existe, pero non se pode usar, porque está totalmente colmatado. Significa que xa chegou ao fin da súa vida útil. Esta planta foi deseñada para que durara uns 20 anos, 20, 21, estamos agora pois, no momento en que hai que reactualizala, pero os cálculos que se fixeron para o vertedoiro pois claramente foron erróneos, produciuse moito máis rexeite do que estaba previsto, e no ano 2006-2007, apenas 7 ou 8 anos despois de empezar a funcionar a planta, o vertedoiro xa estaba totalmente cheo e dende esa o rexeite hai que leválo a un vertedoiro externo. Na actualidade estáse levando a un vertedoiro no Sobrado dos Monses, pero, bueno, todos co extracuste que iso supón, non? E aparte, bueno, tamén, claro, evidentemente na planta de Nostián hai unha zona para descargar voluminosos, vidro, pois todos os residuos que se generan na cidade entran na planta de Nostián para seren tratados de forma correcta. A filosofía da planta, en consonancia co sistema de xestión de residuos húmido seco, baséase, polo tanto, en tratar de forma independente os dous fluxos principais, que son materia orgánica por un lado, recordemos de xestión anaerobia máis estabilización aerobia, produción de compost nalgún momento no futuro, cando se trate a materia orgánica recollida de forma separada de principio a fin, bioestabilizado na actualidade, e por outra banda, pois outro fluxo que é a fracción seca, onde se recuperan os materiais que se conteñen nesta fracción seca por tipoloxías, plásticos, xa polietileno, etc., materiais férricos, metais non férricos, e demais. Polo tanto, a clave para que o modelo Nostián e calquera outro modelo funcione somos todos nós. Hai que separar ben a normativa vixente desde a legislación a nivel estatal ata a ordenanza a nivel municipal obriga, non é unha recomendación, é unha obriga ás persoas físicas e xurídicas, as persoas e as empresas, as administracións, a separar en orixe as fraccións, as diferentes fraccións que mencionamos. Ademais, só é posible aproveitar e reciclar os residuos se os separamos ben en orixe. O 55% de rexeite que mencionamos só é posible reducilo se se separa ben en orixe. As mellores técnicas disponibles poden aumentar esa índice de reciclaxe, pero, desde logo, non van ser suficientes en absoluto para conseguir chegar aos obxectivos da Unión Europea. E como separar a seguinte transparencia, ainda que esta, bueno, tamén nos pode valer, como separar ben os restos, os diferentes residuos.
É algo que parece moi obvio, pero se fora tan obvio, supoño que a xente, todos, cada un de nós faríamoslo ben, e vemos como non é así. Hai que separar os residuos orgánicos no contedor, que, bueno, que hai unha novidade con respecto a cando se fixo esta exposición, que foi xa o ano pasado, pero estamos comezando dende o Concello a cambiar os contedores, todos os contedores, a sustituir todos os contedores. E o de materia orgánica, históricamente no Concello da Coruña foi de cor verde, pero agora para pois, unificar criterios co resto do, bueno, do Estado, a cor que se vai usar ou que se está usando xa é marrón. Polo tanto, aquel contedor que ten a tapa de cor marrón é onde se deben depositar os residuos orgánicos, restos de alimentos, papel alimentario, panos de papel, etc. O contedor de cor azul é o contedor que se dedica ao papel e cartón, que é evidente, pois papel de escritura, cadernos, cartón, etc. E o contedor amarelo é o contedor que na Coruña se adica a fracción seca. O resto é, basicamente, é o contedor onde se depositan bolsas e envoltorios de plástico, botellas e outros envases de plástico, envases compostos, os famosos bricks, etc. E despois tamén temos o contedor verde para o vidro, que é o contedor tipo iglú. Aquí tamén veremos nos próximos meses, veredes nos próximos meses como van a cambiar. Non vai cambiar a cor, pero sí o modelo de contedor. Vamos pasar destes contedores iglú de carga superior, os típicos que hai agora na rúa, a uns contedores de carga lateral. Simplemente é unha actualización do deseño do contedor para, bueno, pois é que o camión de recollida se poida adaptar mellor á recollida deste tipo de residuos, pero a filosofía segue sendo a mesma. Hai 4 contedores principais, o marrón, para os orgánicos, contedor azul, papel e cartón, o amarelo será a fracción seca e o verde o vidro. A maiores, é certo que tamén hai unha serie de contedores específicos, que seguro que o vistedes nun montón de sitios na cidade, para algúns residuos que se non se recollen de forma separada, pois poden causar problemas moi serios, xa sexa na planta ou incluso na depuradora. Por exemplo, o aceite. Hai contedores para aceite, onde se debe depositar o aceite de consumo, o aceite vegetal, soen ser de cor laranxa, esta tamén é unha cor bastante extendida, ou contedores específicos para téxtiles, é dicir, para a roupa. É un fluxo que estamos vendo na planta como está aumentando de forma considerable o do téxtil. Fai uns anos pois non estaba causando tantos problemas, seguramente pois agora como, bueno, consecuencia da aparición de tendas de roupa pois relativamente económica, estáse usando, comprando máis ben máis roupa da que se debía comprar fai uns anos. Estes textiles, se non son correctamente ben xestionados cando acaban sendo un residuo, cando a persoa decide non usar máis esa prenda de roupa, pois ese téxtil debe ir a un contedor de téxtiles. Se non, se vai no contedor normal e acaba na planta, está causando un impacto terrible porque tenden a bloquear as liñas que hai dentro da planta de Nostián, as liñas por onde se trasladan os residuos desde unha parte, desde unha nave a outra, e, polo tanto, é un fluxo que está en aumento casi, digamos, exponencial, e seguramente sexa necesario pois algún tipo de campaña de concienciación dos usuarios ou incluso de aumento dos contedores ou outras opcións. Por exemplo, pois as propias tendas poderían recoller aqueles textiles que o usuario decide pois, que non vai a usar máis, non? Pero vemos como a idiosincrasia ou a radiografía dos residuos non é fixa, pois vai cambiando, vai evolucionando cos hábitos de consumo, evidentemente. Un residuo como os textiles que fai 20 anos seguramente non tiña maior inconveniente, pois agora estamos empezando a dar bastantes quebradeiros de cabeza. E tamén, bueno, non quero deixar de mencionar os voluminosos, tamén é un problema bastante grave que estamos tendo no Concello, sobre todo porque hai moitos usuarios que depositan os voluminosos sen dar previo aviso ao 010. O 010 é un teléfono gratuito onde podes chamar para dicir, pois, quero baixar un moble ou un colchón, e eles dinche o día e a hora onde
o día, a hora e o lugar onde tens que baixar, xeralmente no portal da túa vivenda, para que se sea recollido pola empresa de recollida de forma eficaz e que non acabe abandonado na rúa durante unha serie de días. As ventaxas de separarnos ben os residuos. A seguinte transparencia o panel da exposición. A separación correcta de residuos ten resultados medibles en termos ambientais, por exemplo, en termos económicos, en termos sociais. En termos ambientais, pois vemos como os datos que se apuntan aquí neste panel, co uso de papel reciclado, sin ir máis longe, pois reduciríanse un 65% as emisións de CO2 en relación, evidentemente, pois ao papel de fibra virxe. E, ademais, claro, o papel e cartón, o papel e cartón recupérase na planta de Nostián e tamén se recupera nos contedores da rúa, é dicir, en Nostián seleccionas ese papel e cartón que chega ali e non debería chegar, porque Nostián só debería chegar fracción orgánica e fracción seca, envases e demais, pero está chegando moitos impropios, como poden ser, por exemplo, papel e cartón. E ali inténtase recuperar aquel que non está manchado con materia orgánica. O que está manchado directamente ten que ir a vertedoiro. Co cal, vemos como, se separáramos ben, ese papel e cartón non entraría en planta e non acabaría indo a vertedoiro. É dicir, evitaríamos enviar ese 55% de receite que estamos enviando, evitaríamos ou axudaríamos a que aumentara a porcentaxe de papel e cartón reciclado que se usa, reducindo as emisións de CO2, e, ademais, hai un aspecto económico nada despreciable, que é que o Ecoembes, que é o sistema integrado de xestión que nos abona a cantidade de papel e cartón que recuperamos, páganos en función das toneladas que nos enviamos, das toneladas de calidade, porque é necesario que ese papel e cartón que se recupera teña unha calidade aceitada para que os diferentes recicladores o acepten. Vemos aquí este dato de que se todo o papel e cartón fora o contedor azul, se ese 19% que hai na bolsa do lixo, se recordades, se todo ese papel e cartón fora o contedor que ten que ir, pois poderíamos recibir unha cantidade de extra a maiores que aquí está cuantificadas nun 1.000.000 de euros. Co cal vemos como os resultados medibles de separar ben en termos ambientais, económicos e sociais son reais, os estamos vendo. Para o vidro, por exemplo, a recollida separada do vidro aforraría enerxía e materias primas e o impacto ambiental que supón fabricar novos envases. En Galicia, solamente o 50% da cidadanía recupera vidro, é dicir, de unha de cada 2 persoas recupera vidro, e iso non significa tampouco que o recupere todo, pero, bueno, en xeral, a Coruña, podo vos adiantar que é unha das cidades que máis vidro recupera, e isto dínolo Ecovidro, que é o outro sistema integrado de xestión que nos paga polo vidro que se recupera. Estamos a nivel estatal sempre no top 5 das cidades que máis vidro recupera, e desde logo non é suficiente porque aínda estamos vendo como a Nostián entra da orde dun 6% de vidro que non debería estar ali. Envases e resto, a fracción seca. A planta de Nostián recupera de forma eficaz os residuos de envases, pero moi eficaz. De feito, recuperamos moitísimo máis que o que pode facer a planta de Sogama. Pero, iso sí, eses envases recuperanse de forma eficaz sempre cando non vayan contaminados con residuos orgánicos. Adianteivos, non sei se vos lembrades, que na fracción, neste contedor onde van os envases, no contedor da fracción seca, hai da orde dun 40% de materia orgánica. Esa materia orgánica contamina entre comillas, mancha estes envases. Se están manchados con materia orgánica é moi difícil recuperarlos. Polo tanto, a planta de Nostián sería enormemente máis eficaz se esa materia orgánica conseguiremos trasladar ao contedor onde realmente debería ter que estar.
Outro tipo de residuos como poden ser as pilas, os electrodomésticos, lámpadas, medicamentos, o aceite de cociña que comentábamos, conteñen elementos moi contaminantes para o medio ambiente. Polo tanto, deben xestionarse de forma correcta, nunca unha vertedura directa, por exemplo, o aceite polo vertedoiro, se van mezclados coas outras fraccións do lixo, pois causan un problema moi grave de contaminación, case xa na planta ou onde que se xestionen. Ademais, pois existen contedores para todo este tipo de residuos. Existen da orde, creo que son máis de 1000 contedores, pequenos, eso sí, pero da orde de máis de 1000 contedores de pilas. Para aceite de cociña, creo que temos sobre 60, 70, que se ampliarán agora nun número da orde de 10, 20 máis na cidade da Coruña. Para os medicamentos, pois están os puntos de depósito de medicamentos nas diferentes farmacias, lámpadas, temos os puntos limpos, así sean o móvil ou os dous fixos, etc. E, finalmente, os residuos orgánicos. Claro, a separación é imprescindible para non contaminar os materiais reciclables, vemos como os residuos orgánicos se van no contedor de fracción resto, imposibilitan ou limitan moito a separación deses residuos na planta de Nostián, pero que, ademais, eses residuos orgánicos se van ben separados, pódense tratar de forma correcta, xa sexa mediante unha etapa de digestión anaerobia previamente para facer biogás, para producir biogás, e despois unha estabilización aerobia ou directamente mediante compostase para pois producir compost, que é un material fertilizante para terras con enorme potencial, que a súa vez, pois claro, leva asociado que se producimos e usamos compost, estamos evitando usar fertilizantes de outro tipo de natureza, non? Esa química ou mineral, etc. Polo tanto, pois eso, quedadvos con que separar ben ten unha serie de factores, sobre todo económicos, ambientais e sociais, que son fundamentais. O social vai íntimamente ligado coa xeración de postos de traballo. Está máis que demostrado que a industria da reciclase pois xera moitos postos de traballo de calidade, polo tanto, pois a separación en orixe contribuiría igualmente a uns beneficios sociais e económicos, ao fin e ao cabo, pois moi altos. Finalmente, vou mencionar un pouco este panel, esta transparencia final, porque as outras, como vos comentaba, son moi interesantes, pero seguramente non formen parte tanto da exposición do modelo Nostián, senón de outro tipo de, pois de explicacións que desde a OMA, ou en caso de que teñades algunha dúbida, seguro que vos poden solucionar. Compostase, o tratamento de forma aerobia da materia orgánica, que neste caso, nesta transparencia, vemos como se centra no compostase que se pode realizar na casa, no campus ou na cidade. Na casa, por exemplo, pois eso, cuns composteiros domésticos de uso individual que cada un de nós podría ter no seu domicilio, sobre todo un cacho de horta, non? Para poder instalar o composteiro. Adiantovos que o contrato de recollida de residuos, que se adxudicou finalmente despois de moitos quebradeiros de cabeza fai uns días, pois inclúe a posta en marcha de 800, se non me equivoco, son 800 composteiros individuais na cidade da Coruña, da orde de 10 illas de compostase doméstica. Polo tanto, a cidade da Coruña, que, aínda que existen composteiros domésticos, non ten a tradición de compostar de forma doméstica como poden ter outras cidades, seguramente teña que avanzar e dar un paso neste eido. É moi probable que a partir dos vindeiros meses se empecen a repartir e a explicar o funcionamento destes composteiros domésticos para que todos aqueles veciños que así o queiran pois poidan compostar no seu domicilio. E da mesma forma, a compostase comunitaria será unha experiencia totalmente pioneira na nosa cidade, non existe ningunha illa de compostase comunitaria na cidade, que sí que no campus, e que pois, próximamente tamén se implementará nalgúna zona que aínda está por definir da cidade. Iso
a compostaxe no ámbito doméstico e comunitario. No campus, pois, bueno, na UDC contan con varias áreas de compostaxe. Eu pois, contribuín de alguna forma a pôr en marcha a área de compostaxe que hai na actualidade na Facultade de Filoloxía e tamén a da Facultade de Ciencias, que máis ben era a de Arquitectura, tanto arquitectura como arquitectura técnica. Pasaron uns cuantos anos, constame que ampliouse moitísimo máis a compostaxe na Universidade da Coruña. De feito, pois o compost que se obtén na actualidade de excelente cantidade, pois usas de excelente calidade, perdón, non cantidade, que seguramente tamén pois usase nas hortas que a Universidade ten no campus de Viña. E, bueno, o proceso de compostaxe podedes ver no panel en que consiste moi brevemente os residuos orgánicos separados en orixe de calidade e pois mestúranse con material estructurante nun composteiro, xa sexa un composteiro de uso individual ou ben un pequeno disestor que se adquirira fai uns anos para tratar aquelas cantidades de materia orgánica que eran demasiado grandes, da orde de 40 ou 50 kilos ao día, para tratalos nun composteiro de uso individual. Non? E, finalmente, pois, o proceso de compostaxe levase a cabo durante unha serie de meses e obtense pois, nun tempo máximo de uns 5 ou 6 meses un produto final, o compost, dunha excelente calidade. E a compostaxe na cidade. O punto desta transparencia vemos como se menciona a compostaxe na casa, no campus e na cidade. Na cidade é a que se realiza na planta de Nostián. Adiantamos durante toda esta exposición que na actualidade non se está producindo compost na planta de Nostián. Legalmente non se pode denominar compost porque, aínda que a materia orgánica recollese de forma separada, nos disestores trátase de forma separada tamén. Hai 4 disestores e nun dos disestores ponse a materia orgánica que se recolle de forma separada, que provén do contedor de materia orgánica exclusivo. Nos outros 3 contedores, nos outros 3 disestores, perdón, o que se trata é a materia orgánica que está contida nos contedores da fracción resto. Polo tanto, vedes como é enorme, porque a diferencia de 1 a 3 disestores, pois xa o indica todo, non? Polo tanto, cal é o problema? Que cando se está en disestato deses disestores mestúrase todo, mestúrase o disestato dos 4 disestores para bioestabilizar. Polo tanto, legalmente non se pode denominar compost senón material bioestabilizado. A día de hoxe, a planta de Nostián non produce compost, é material bioestabilizado de acordo á legislación. E a futura planta, de acordo aos pregos que están en fase final xa de redacción, pero a futura planta sí que producirá compost. A calidade vai depender, desde logo, da separación en orixe, porque se a materia orgánica está ben separada, a calidade final do produto, do compost, vai ser boa. Senón, vai ser moi complicado. Pero legalmente tamén se vai chamar compost. Tamén vai poder ser denominado como compost porque vai existir unha trazabilidade de principio a fin. Desde que esa materia orgánica se recolle nun contedor exclusivo de materia orgánica ata que se vai a compostar ou estabilizar de forma aerobia, vai haber unha trazabilidade que asegure que en ningún momento se vai a mesturar a materia orgánica que proceda da recollida selectiva e da fracción daquel contedor de fracción resto onde non debería haber materia orgánica. Polo tanto, pois estamos esperando, ansiosos, que eses pregos por fin se poidan lanzar e que as empresas, evidentemente, que estean interesadas en remodelar a planta e xestionala nos vindeiros 15 anos. Si, efectivamente, van ser 15 anos. O futuro contrato non vai ser de 20, senón de 15 anos. E, pois, se todo vai ben, é moi probable que nuns anos a Coruña desde logo vai a ser unha cidade moi máis sustentable do que agora, porque agora pois pode selo, pero con matices,
E no relativo á compostaxe vemos como vai avanzadamente, sobre todo se todo vai ben, se existe colaboración cidadá, instalaránse composteiros de uso individual en aquelas vivendas que os demanden, instalaránse illas de compostaxe na cidade, naquelas zonas pois que se considere máis aceitadas, e a planta de Nostián, a planta de tratamento de residuos, por fin, se todo vai ben, pois probablemente produza compost, esperemos que de calidade, nuns anos. Co cal, pois, bueno, vemos, quero, para finalizar, afondar un pouco na idea de que se separamos ben en orixe é moi probable que todos estes objetivos que vos estou contando sexa moito máis fácil acabalos. Separar ben, bueno, permitidme finalmente unha brincadeira, unha broma, pero é que separar ben en dous contedores, ponlle 4, porque materia orgánica, materia inorgánica, papel e cartón e vidro, pero a xeración de papel, cartón e vidro non é tan alta, dende logo, como a materia orgánica e a orgánica. Non? Separar ben en dúas fraccións ou en 4 é algo que, se non me equivoco, ata poden facer os primates. Hai cantidade de vídeos en YouTube, por aí, ademais, onde vemos como un mono pois é capaz de separar ben entre dúas fraccións. Co cal, cando a parte da sociedade, se mal non recordo, a materia orgánica, de acordo ás toneladas que estamos recibindo en planta, de acordo a esas toneladas, estimamos que tan só 2 personas de cada 10, un 20%, o está facendo ben. Se só 2 de cada 10 separa ben, pois hai un problema bastante grave. Temos en marcha campañas de concienciación e sensibilización para conseguir que a poboación pois volva a separar ben. Fai 20 anos separase mellor que agora. É moi probable que tamén haxa que ter algún tipo de medida sancionadora, porque senón estamos vendo como é moi difícil conseguir que a xente separe ben. Se vai ao peto a xente, pois é triste, pero é unha forma moi eficaz de conseguir os obxectivos. Co cal é unha das ideas tamén que se está barallando na Concellería, pero pois facer reactualizar a ordenanza municipal para potenciar as sancións daquelas persoas que non separan ben os residuos. Recordemos, en 4 fraccións, non se piden 20, son 4 contedores os principais que hai na rúa, co cal non é tan difícil. Bueno, e ata aquí a miña exposición, porque o resto que vos comentaba, moi interesantes os panéis, pero seguramente forman parte de outro tipo de charla que dende a OMA pois, poderán facer mellor que min. Moitas grazas, Marcos. Entón, creo que a continuación interviña Isabel Ruiz. Hola, bo día. Non, Bo día, Isabel. Exactamente non. Bo día a todas. Exactamente a que quedáramos en que ia falar era Virxinia Cendal, sí. Que é a bolseira da facultade. Entón, pero bueno, eu sí que quería facer algunha pregunta a Marcos, pero bueno, non sei se mellor que fale primeiro Virxinia e despois, se temos un ratiño, pois facer alguna pregunta, ou igual alguén máis quere facer preguntas, pero bueno, cedolle a palabra a Virginia. De acordo, adiante, Virxinia. Hola, bons días. Son Virginia Cendán e son bolseira do Green Campus da Facultade de Ciencias. O primeiro de todo, quería dar as grazas tanto a Marcos como a organización por permitirnos disfrutar desta visita tan interesante. E logo, gustaríame animarvos a participar nas actividades tanto da OMA como dos Green Campus, especialmente da nosa facultade, da Facultade de Ciencias. Primeiro, un breve resumo, por se non coñecedes o que é a OMA e o Green Campus. A Oficina de Medio Ambiente da UDC vai ter 2 obxectivos principais, que van a ser a xestión ambiental e a sensibilización e a participación da comunidade universitaria en todas as cuestións que se relacionan co medio ambiente. E os Green Campus son os programas de libre adhesión por cada facultade que se centran en distintas áreas de actuación. No caso da Facultade de Ciencias, nomearon 2 destas áreas máis fortes
Manuel Soto nomeando o reciclaxe ao principio da charla, e o compostaxe que nomeou Marcos tamén son unha das áreas fortes do noso Green Campus. Entón, con todo isto, gustaríanos animar a toda a comunidade universitaria, especialmente ao alumnado, a participar nas actividades que se organizan tanto dende a OMA como destos Green Campus, especialmente do Green Campus de Ciencias. Entre outras actividades, o mes que ven é o mes de marzo ambiental, entón se van a organizar un montón de actividades, de charlas, de obradoiros que se queredes saber máis información e apuntarvos a elas, podedes entrar na página web da UDC e buscar Oficina de Medio Ambiente e atoparedes un montón de información non só destas actividades, senón de outras moitas. E ademais esta semana estamos estreando redes sociais no Green Campus da Facultade de Ciencias, así que se queredes seguirnos tanto en Twitter como en Instagram, buscando só Green Campus Ciencias UDC, poderedes descubrir un montón de actividades que imos facendo e ademais se queredes preguntar algunha dúbida ou incluso propoñer algún proxecto, estaremos encantados de leválos adiante se podedes escribirnos por estas redes. Vou deixar no chat os dous usuarios, o de Instagram e de Twitter, por si queredes seguirnos, e ata aquí o que quería decir, así que moitas gracias pola vosa participación e atención, e nada máis. Moitas grazas, Virxinia. Entón, pasamos ás preguntas. E Isabel xa se apuntaba a facer unha pregunta, así que adiante, Isabel. Sí, hola, de novo. Pois, bueno, por non demorar máis. Isto último que estabas a falar, Marcos, o tema da trazabilidade, está claro que o fundamental no tema dos residuos é facer unha boa separación, eso quedou nos claros, xa tiñamos claro dende hai moito tempo, pero como se pode facer iso? Como se ten pensado nesto que falabas agora de os novos pregos de condicións? Como se para poder ver que efectivamente a cidadanía pois está... Eu non estou escoitando nada, non sei se é problema meu ou... Non se me está escoitando? Si, eu escoito, si. A mí me escoita, Marcos. Marcos, non me escoitas? Bueno, non sei, entón si igual Manolo trasladalle ti a cuestión ou... Si, pero tampouco me escoita a min. O sea que é un problema que se desconecta. Ou... Bueno, se non fago a pregunta escrita. Tampouco... Debo de cortar a conexión, perdón. Agora si me escoitas? Si, eu a ti escoito agora. Antes deixeche de escoitar, agora estou te escoitando perfectamente. Vale. Nada, que o que te decía eso, que como se ten pensado facer ese seguimento de a trazabilidade da que falabas, da boa separación dos residuos que é o cerne de toda esta historia. Vale, de acordo. Enténdoche. Mira, actualmente, bueno, fai 20 anos, cando se elaborou o prego, pois, o 25 máis ben, non? O prego inicial, o mundo dos residuos era moi diferente ao actual. De feito, non se contemplaba siquera pois, caracterizar. É dicir, había uns datos e as empresas que se presentaron daquela pois debíanse adaptar a eles e demais. Pero nos últimos anos sí que se fixeron caracterizacións por iniciativa do Concello. Supoño que a empresa a nivel interno tamén os faría para ter en conta, para saber o que lles chega, pero o fano a nivel interno tampouco, non o comparten con nós, co Concello, quero dicir. Todo iso vai mudar agora co novo contrato. Existe unha partida moi potente de caracterizacións porque é necesario saber que hai en cada contedor. Evidentemente, para que exista unha trazabilidade temos que saber o que temos. O cal pasarase de non saber absolutamente casi nada do que hai actualmente nos contedores, ou sabelo, pois eso, cunhas caracterizacións dispersas unha vez ao ano ou cada moito tempo, a ter un control moi exhaustivo do que hai, e aparte a redistribución das liñas dentro da planta
vai dar pé a que non haxa equívocos a hora de tratar estes residuos orgánicos. Por exemplo, ahora poderíase tratar o residuo orgánico que se recolle de forma selectiva, de forma independente, e así se fai ata a digestión anaerobia. Pero despois, para extraer eses residuos do digestor, a liña que se usa é común, é dicir, hai dúas liñas de extracción dos dous digestores. Hai dúas liñas, os digestores funcionan 2 a 2, co cal eso vaise a modificar, é unha modificación sinxela, pero fai 20 anos non era necesario facela porque a legislación era diferente. Agora necesita haber unha trazabilidade para conseguir un produto final, un compost de calidade, e aparte que legalmente se pode chamar compost. Co cal, por unha banda, vamos a, de forma, pois eso, introducir no prego que o control sobre os residuos vai ser total, exhaustivo, vamos a saber, pois creo recordar que é incluso cunha periodicidade mensual os residuos que están entrando en planta, todos os residuos que están entrando en planta, é dicir, a caracterización da fracción inorgánica, da orgánica, etc. E, por outra banda, a redistribución da planta vai ser tal, a nova configuración, que non dea lugar a suspicacias, ou máis que suspicacias, problemas para que as liñas que conflúan cando non o deberían facer. Polo tanto, pois vai ser eso, Isabel, un pouco unha nova configuración e apoiarse do que todos estes anos fomos vendo que era necesario, que estaba moi precario no contrato, no antigo contrato, para que non se nos escape nada e podamos certificar que un produto, pois, cal é a vida dese produto dentro da planta. De acordo, grazas, Marcos. Unha outra pequeniña, se se me permite, que, bueno, cando falamos tamén do tema dos envases, que parece máis fácil de separar, pero estás dicindo que, claro, que os envases non poden ir contaminados con materia orgánica. Igual é unha estupidez o que digo, pero os envases xa de por sí levan materia orgánica, porque se falamos dos tetrabricks ou falamos de latas de conserva, quero decir, como deberíamos, hai algunha suxestión para tirar isto de maneira que sexa máis eficaz, ou non estamos a falar? Ti non estás a falar de eso, entendo. Entendo que estás a falar de xente que mistura dentro da mesma bolsa residuos claramente orgánicos con estes envases. Non o tema de que o envase este manchado co que contiña previamente, ¿no? No. Claro, en absoluto. Sí, tal vez se me entendera mal. No, o envase, evidentemente, claro, sobre todo cando contén un alimento, pois sempre, bueno, os que somos así un pouco máis rariños, pois incluso tendemos a lavar un pouco os envases, pero, bueno, eso xa o deixamos para outra. Pero, sí, a cantidade mínima que pode haber de materia orgánica do propio alimento que contiña é insignificante. O problema é o 40%, imagínate, de 100 kilos de residuos, 40 son de residuos orgánicos que non deberían ir nese contedor, que son os que realmente manchan, apelmazan, estropean ao final un envase porque acaban cubríndose de materia orgánica, de residuos que non debería haber aí, e os diferentes equipos, os detectores ópticos, os incluso imáns, os electroimáns, pois teñen dificultase que sexan eficientes, non, con esa contaminación por materia orgánica. Pero refirma iso, nunha lata ou nun brick, a cantidade de leite ou de atún que pode quedar insignificante e non lle afecta, desde logo, os equipos de Nostián para que se recuperen de forma satisfactoria. De acordo. Algunha pregunta máis por parte das persoas asistentes? Sí, Simón está levantando a man. De acordo, adiante, Simón. Ola, boas. Eu tiña pregunta primeiro, porque como non coñezo moito, o sea, tanto ámbitos, e que coñezo máis ou menos como funciona por las charlas e tal que temos que dar ao respecto, pero o que sería, que significa a estabilización?
en que se diferencia do que sería o compost en sí. E logo, si no modelo de Barbanza, polo que lín ou polo que teño entendido, é no único entonces agora en Galicia no que se está facendo compost con ese nome, ¿no? E si se sabe, pois, máis ou menos a calidade que se está a obter para ter, pois, unha idea do que se pode obter aquí na futura planta. Vale, de acordo. A ver, empezo respondendo á segunda pregunta, despois seguro que Manolo tamén se pode ampliar un pouco esa información. Na futura planta está previsto ter compost tipo B e tipo A, que son os de maior calidade. Isto é porque, de momento, se non cambian os pregos, se non sufren máis modificacións das que están sufrindo, bueno, pois, ou das que sufriron nos últimos meses, non? Pero o material que se vai a compostar, que primeiramente estuvo nos disestores, é dicir, o disestato que se extrae deses disestores e se estabiliza, se composta, está previsto que se obteña compost tipo B. Pero non obstante, tamén se vai definir a planta de modo no que a materia orgánica que se recolla de forma separada de grandes produtores, por exemplo, pois, mercado de froitas, hotéis, restaurantes, esa materia orgánica está previsto recollela de forma separada, en conxunción co novo contrato de recollida de residuos, e a idea é que non pase por digestión anaerobia, senón que se composte de forma directa, moi ao estilo do que se fai na Barbanza. Entón, ese compost, a previsión é que intentar chegar a cadar compost de calidade tipo A. Co cal, bueno, na Barbanza, se non me equivoco, Manolo seguro que ten algún dato máis actualizado que min, pero o compost que se producía era de tipo B. Non sei hoxe en día como está. Recordo que había algún problema con algún metal que se disparaba, non se disparaba, que estaba un pouquiño por riba do límite tipo A, pero tampouco era nada exagerado. Bueno, Manolo despois a ver se pode explicar un pouco como é. E o da compostaxe e estabilización, bueno, a estabilizar é conseguir que a materia orgánica pois non cause presuízo, é dicir, que mediante un proceso de estabilización se consiga que esa materia orgánica se estabilice, claro. Que mediante un análisis respirométricas, por exemplo, que son as que se soen usar para determinar se un compost está estable ou non, pois acabe uns valores que garantan que a aplicación dese produto ao solo pois non cause efectos adversos, como por exemplo podría ser se tiraran residuos orgánicos directamente, non? Estabilizar e compostar son pois sinónimos, casi sinónimos, tampouco hai moita máis diferencia. O que pasa é que o termo bioestabilización soese empregar para cando nos referimos á materia orgánica que non se recolle de forma separada. Básicamente, para non confundir conceptos, poderíase dicir que se composta a materia orgánica que non se recolle de forma separada, pero é que o produto final desa compostaxe non vai ser compost senón bioestabilizado. Co cal, por eso preferimos usar o término bioestabilización para a materia orgánica recollida de forma non separada e compostaxe para a materia orgánica que sí que se recolle de forma separada. Non obstante, son casi sinónimos, tampouco hai moita máis diferencia. De acordo, nada, un apuntamento no tema de calidade do compost de Barbanza. Realmente eu non teño datos dos últimos anos, pero sí que a planta en algún momento se lle pediron para un estudo que se publicou por parte da universidade e estaban a partir de 2011 en calidade entre B e C, é dicir, moitas partidas calidade B e calidade C, que son as dúas compatibles con uso na agricultura. Calidade B, uso sin restriccións en canto a cantidades, e calidade C, pois limitado a 5 toneladas por hectárea e ano. Anteriormente tampouco tiña calidade, porque facían o mesmo, é dicir, trataban en compostaxe as dúas fraccións. A partir de 2011, que é o cambio previsto na Lei Básica de Residuos,
e a planta se adaptou compostando únicamente a fracción recollida no contenedor verde, que ten unha calidade parecida a de Nostián, quizás non, incluso, desde logo non é mellor que a do ámbito Nostián, non? Entón, o resultado pois era entre B e C. E supoño que sigue nesa liña. Polo demais, o que afirma Marcos pois é razonable poder acadar calidade A compatible con a agricultura ecolóxica no caso dos residuos orgánicos recollidos por exemplo, de grandes produtores, onde a calidade desa separación pois se pode controlar, pois no caso dun mercado, dunha empresa de alimentación, etc., non? E podemos velo no caso dos comedores da universidade, onde a calidade é moi elevada, sempre tipo A, en canto compost, e a calidade da separación pois está en máis do 99% de propios. Seguramente en grandes produtores non chegará a ese 99%, pero por arriba do 90% e particularmente por arriba do 95% pois se pode conseguir calidade tipo A compatible con a agricultura ecolóxica. Ben, algunha outra pregunta? Si estamos fora de tempo, nos prolongamos un pouquiño dos horarios previstos, pero si todavía hai algunha persoa que queira facer algunha pregunta, pois temos a última oportunidade para facer ya Marcos. Alberto Pesqueira, sí, adiante. Sí, hola, Marcos, eu teño unha pregunta. A min gustaríame saber se dende o Concello da Coruña analizades como posible causa da baixa taxa de separación en orixe, que a xente non teña claro que na Coruña se recicla e se separan os residuos diferente do modelo Sogama, que é o maioritario en Galicia. Simplemente. Sí, hola Alberto, moi boas. Sí, totalmente. Somos conscientes de que eso é algo co que hai que loitar, temos que concienciar a poboación de que temos un modelo que difire do de Sogama, non? Onde está o contedor de envases, o amarelo. De feito, sen ir máis lonxe, bueno, pois é moi habitual que recibamos na concellería chamadas, non sei, non sabería cuantificar, 1, 2, 3 a semana, que nos piden un contedor amarelo para envases, non? Que din que nós non reciclamos envases. E isto pasa a todos os niveis, desde o nivel político ata o nivel ata me atrevería a decir técnico. Eu fai uns meses, bueno, xa fai bastantes meses, porque agora xa levamos 12 meses con pouco ca vida limitada, pero recordo que fora unha charla impartida por un profesor da Universidade de Vigo e recordo que dixera que chegara a Coruña, que non vira o contedor de envases, que debíamos de pensar que non era necesario, bueno, algo así. É certo que non era un profesor do ámbito do mundo dos residuos, pero, claro, cando chega ata todos os niveis, non? Dende un usuario que non ten porque ou que non se lle presupón un certo coñecemento no mundo dos residuos ata todo así este mundo, pois vemos que hai un problema moi grave, moi serio. E son fundamentais as campañas de concienciación e sensibilización. Temos, afortunadamente, bueno, pois o que vos comentaba ao principio, esta exposición foi financiada pois con fondos dos contratos que na actualidade destinan parte a campañas de concienciación e sensibilización, e desde logo temos un traballo por diante enorme, porque non sabería dicirche porque os datos son moi escasos, pero desde logo fai 20 anos separábase moito mellor que agora. En relación á resposta anterior, creo, agora xa non hai absolutamente análisis, porque por prego non se exixen, co cal tampouco lle podemos dicir á empresa que nos dé análisis do material bioestabilizado. Pero fai 15 anos creo que Nostián chegou a producir compost tipo B, co cal esas análisis agora xa serían inviables, non as poderíamos nin exixir. No novo contrato, desde logo, sí que vai ser así, é necesario que haxa análisis dese produto para saber en que calidade está, pero
Bueno, a verdade é que xa non sei que quería dicir. Bueno, que os cartos que se reservan para este tipo de campañas son moi sustanciais. O que vamos a intentar é por todos os modos que a xente que vive tanto no Concello como no Consorcio, o Consorcio ten que facer parte do seu traballo tamén, lle explique aos seus veciños a diferencia entre o noso modelo e as nosas bondades tamén, porque tal vez está mal que o diga eu, pero xa non só é que sexamos diferentes a Soama, é que somos mellores, porque o noso modelo está demostrado que recupera moitísimo máis e máis recuperaría se se separara de forma correcta. De acordo. Unha última intervención ou pregunta? Bueno, pois chegamos ata aquí. Non sei se Verónica ten que engadir algo. Non, pola miña banda, todo perfecto. Só agradecer enormemente toda esta contribución da exposición, Marcos, moi aclaratorio todo. Ben, pois moitas bueno, grazas a todas as persoas asistentes e moitas grazas a Marcos por compartir con nós pois este coñecemento e tamén esta preocupación pola mellora da xestión de residuos no noso ámbito. E nada, pois bo día a todos e a todas. moitas grazas e bo día.